Ola, moi bons días a todos e a todas. É un auténtico placer darlles hoxe a benvida, un ano máis, a presentación de todos os actos e actividades que se engloban dentro do noso verán, do Verán Cultural de Salvaterra. Baixo ese lema, co cal xa levamos moitos anos traballando, de ven a vivir a gusto a Salvaterra. Unhas actividades enfocadas para todo o público, actividades, festas, unha programación pensada para todas as idades, para todos os gustos, para disfrutar en familia e con amigos. Estas actividades que se enmarcan dentro do Verán Cultural comezan o 28 de xullo, aquí na Praza do Concello, con ese Festival de Bandas. A próxima actividade será o 31 de xullo, no recinto amurallado, con un espectáculo que eu creo que vai a ser do gusto de todos, o mundo a danzar, coa actuación dos grupos folclóricos de México, Perú, Rusia e Taiwán. E así damos paso ás actividades do venres 4 de agosto, co Festival Folclórico da Asociación Cultural Pontenova. Pasamos o que está considerado como un dos mellores festivais DJs ao aire libre de Galicia, co Son da Muralla, un evento que non te podes perder. O mércores 9 de agosto, aquí tamén nesta Praza do Concello, teremos a oportunidade de disfrutar do espectáculo Ledicias, da man do Mago Paco. O xoves 10 de agosto, festividade de San Lourenzo. Pola tarde poderemos disfrutar da actuación das diferentes corais do municipio acompañadas dun grupo de alumnos e alumnas da Escola de Música. E o baile terá cabida o venres 11 de agosto, tamén nesta Praza do Concello, coa actuación por un lado do grupo Coliño Bailongo e despois do grupo de baile moderno do Casal. E para o sábado, 12 de agosto, temos preparado algo moi especial, unha festa adicada a todos os amantes da música dos anos 60, 70 e 80. Baixo o lema Imos de Guateque, buscamos facer unha festa diferente e moi divertida. Así que esperámosvos, pero sobre todo con ganas de pasalo ben e caracterizados, porque toda a xente que veña vestida desa época vai entrar no sorteo dunha viaxe. O mércores 16 de agosto, Barafunda Animación presenta o espectáculo Bambolina. Cine ao aire libre o 17 de agosto, no recinto amurallado. O venres 18 de agosto, tamén no recinto da muralla, a banda de música de Salvaterra e o grupo Odaico presentan o espectáculo Vai a Banda. O 19 de agosto, como xa é costume, é o día reservado para os amantes do karaoke. Así que, xa sabes, se te gusta cantar e teis ganas de vir a pasalo ben, ven a participar ao Festival Internacional de Karaoke de Salvaterra de Miño. Martes 22 de agosto, tamén no recinto amurallado, cine ao aire libre. A última fin de semana do mes de agosto está enfocada a festa do viño do Condado. Así, os días 23 e 24, mércores e xoves, terá lugar nun recinto emblemático, nas covas de Dona Urraca, a cata comentada. E terminaremos un ano máis ca programación do Verán Cultural ca festa do viño do Condado do Tea, que este ano chega a súa 58 edición. Unha festa onde se mistura gastronomía, historia e cultura, nun enclave privilexiado no recinto amurallado, que fai que esta festa teña un atractivo moi especial. E iso acompañado dese impulso que dentro do Concello queremos dar ás noites gastronómicas, fai que esta festa sexa unha das máis visitadas, con máis de 50.000 persoas que se achegan a Salvaterra nese fin de semana para disfrutar dos mellores caldos, dos nosos viños, dos viños do Condado do Tea. Solo me queda invitarvos a todos a vir a disfrutar das nosas actividades. Como ben vedes, temos un abanico moi amplo de actividades e de festas enfocadas a todos os gustos. Así que invítevos personalmente a vir a Salvaterra, a vir a disfrutar con nós dese verán cultural. Ven vivir a gusto en Salvaterra.